un grupo de xente moza propón un proxecto ilusionante, un proxecto precioso, un proxecto que rondaba na miña cabeza durante moitos anos, a participación da cidadanía. A diferencia do partido tradicional é o lastre que levan consigo cada un deles. Este é un proxecto novo, de xente nova e ilusionada, de xente con as ideas claras, de xente que quere a súa cidade, que quere loitar por ela, que non lle vale o que leva visto hasta ahora. E iso é o que temos que aproveitar, esa ilusión, porque son eles os que van a gobernar a cidade, o concello, o municipio, pasado mañá.